Cada barco, cada catre, tiña un salvavidas. Eu non sei de onde saleu porque, en fin, pero saleu. Según mismo salín pola boca do rancho, vino salir e xo collín, porque eu xa tiña aquí que non sabía nadar. Pero a salir el collino, capiñeino, se non me deu tempo nada máis que metelo e aguantalo camado. E xa se foi o barco para baixo. O último que vin saltar desta proba foi a Pacuco. Tirouse ao mar, sabía nadar. Xo recolleu o colindres. Así, 2 minutos ou así, volvín a xurdir para arriba. Eu vi o colindres, e o defunto tanto da Amora, lanzou os salvavidas, pum, xamou un capillón. Alaron, meteron a bordo, apertaban a barriga, non, estou ben, que non teño nada. O defunto do gaiteiro, que era o que me apretaba a barriga, eu estou ben. A que tedes que atender a Moncho, que viña hinchado. Empezaron a fazer a vida artificial e tal. E para sacarlle o cabo dos dentes, que cortar por un lado, cortar por outro, que non me arreaba. Tiña trincado o cabo, que arrearon de mestre da pepeciña, para poder sacar as botas e poder sacar os anderiveles e todo que tiña liado. Estábamos dentro do rancho e víamos entrar a auga, víamos a claridade pola boca do rancho. E o defunto do Berecho encendeu un mechero e dicíanos: calad a boquiña que nos vai salvar a Virgen do Carme. E salvou.